Se están pensando en ter piscina, van ter que agardar ata final de ano. Esa é a lista da garda para facerse cunha. As empresas que se dedican a instalalas non dan feito, iso que os prezos tamén subiron. Caprechou necesidade de dispor dunha piscina en propiedade foi de sempre unha aspiración para aqueles que dispoñían de espazo na leira, pero é que dende o confinamento as empresas que se dedican á construción destas estruturas experimentaron un aumento da demanda que se mantén na actualidade. Es verdad que sí que está aumentando desde la época COVID, sí que hubo un ligero aumento cada vez más y bueno, la verdad es que estamos desbordados. Esa demanda estáse traducindo en demoras de varios meses. De feito, as empresas dedicadas a estas estruturas teñen unha lista de espera dun ano para outro. Unha demanda que tamén cambiou con respecto a uns anos. Desde la época de COVID se nos solicitaba mucho gente mayor que quería reunir a las familias y a los nietos y a día de hoy ya cualquiera es un perfil apto para nosotros, sobre todo cuando se monta una casa nueva ya va de la mano de la piscina, pero sí que es verdad que nosotros el tipo de piscina que hacemos, bueno, pues es un perfil quizás medio alto. Malia a cercanía do litoral son moitos os que apostan por unha piscina na súa propiedade, especialmente na Galicia interior e últimamente tamén nas cidades. E tamén estás a notar unha preocupación ambiental relacionada co consumo e a calidade da auga dos vasos. Hay que buscar siempre ofrecer el mejor producto, una calidad de filtración y sobre todo un asesoramiento desde nuestras instalaciones donde cuidemos el agua todo el año, ya que es un punto muy importante donde nos bañamos nosotros, se bañan nuestras familias y hay que cuidarlo para no tener que estar tirando esa agua constantemente. A demanda tamén soben os prezos, un 25% máis con respecto a antes da COVID. Dende 16.000 euros pódese desfrutar dunha piscina propia e dunha fantasía feita realidade.